Presidente, bo día, señorías. Permítanme que comece a miña intervención deixando unha pregunta no aire. Como nos podemos sentir protegidos se ninguén protexe a quen nos protexe? Esa era a premisa dun documental estreado hai uns anos no que se pretendía concienciar a opinión pública sobre a cuestión que hoxe debatemos e que non é a primeira vez que dende o Partido Popular de Galicia denunciamos, que as nosas forzas e corpos de seguridade do Estado non sempre se senten seguras cando fan o seu traballo. Só hai que recordar algúns testimonios que recollía dito documental, como da viúva dun garda civil que faleceu logo de ser atropelado precisamente cando atendía un accidente de tráfico, ou o dun policía nacional que acudiu a socorrer a unha vítima de violencia de xénero incluída no biogen e acabou sendo acoitelado polo agresor. Pero a realidade traspasa a pantalla e aí temos a dramática cifra de case 17.000 agresións a policías nacionais e gardas civís en 2024. A cifra máis alta dende que o Ministerio do Interior recompila estes datos e que supón unha media de 1.400 agresións ao mes. E todo isto ante a pasividade dun goberno central que se nega a recoñecer esta profesión como unha profesión de risco, como si é, por exemplo, a do operario ferroviario, a de mineiro, a de persoal de voo ou mesmo a de artista. É dicir, chegado o momento, Omar Montes poderá solicitar a xubilación anticipada cobrando o 100% da xubilación e da súa pensión, pero non o poden facer os axentes da Policía Nacional ou da Garda Civil, porque, a diferencia de Omar Montes, non teñen unha profesión considerada de risco. E non hai mellor proba de que o Goberno Central nin considera nin entende o risco a que se enfrontan día a día os nosos axentes que a súa negativa, ademais, a facilitarlle os medios e os recursos necesarios para protexelos. Falamos de medios tan fundamentais e básicos como esposas, sprays defensivos, dispositivos Taser, cámaras persoais, cintos de ancoraxe, defensas extensibles, fundas antirroubo para as súas armas, renovación de vehículos ou mesmo chalecos antibalas. O desinterese de Pedro Sánchez por investir nos nosos axentes é o que está tamén detrás de que, en canto chegou a Moncloa, guardou nun caixón o acordo ao que chegara o goberno do tan nefasto Mariano Rajoy, que en 2018 falara e acordara a equiparación salarial da Policía Nacional e da Garda Civil co resto de corpos policiais autonómicos. E dende entón, 7 anos despois, seguimos agardando a culminación deste proceso e hoxe tamén o reivindicamos nesta iniciativa, porque miren, señorías, nós no Partido Popular non enganamos a ninguén. No programa electoral co que nos presentamos ás eleccións xerais, nos xa levábamos este compromiso, aquí o 263, o poden ver vostedes en calquer páxina web donde este descargado este programa electoral e senón na propia do Partido Popular, non? Pois nos falábamos xa culminar o acordo de equiparación salarial da Corpo Nacional de Policía e da Garda Civil, a xubilación anticipada, a profesión de risco e reforzar o principio de autoridade dos axentes das forzas e corpos de seguridade do Estado. Que propoñía o Bloque Nacionalista Galego no seu programa electoral? Pois o de sempre, o traspaso das competencias en materia de seguranza pública, policía xudicial e fiscal, así como garda de tránsito e, por suposto, o Corpo de Policía Galega. E que propoñía o Partido Socialista? Pois este é experto no relato, na mentira, nos cambios de opinión e tamén en non cumprir nada do que promete. E dicía que ia seguir desplegando axentes e reforzando plantillas en cada comarca e pueblo de España. Pero máis sangrante é a burla ao medio rural. Miren, páxina 231. Culminaremos esta legislatura las actuaciones para la rehabilitación energética de los cuarteles ubicados en 160 municipios del medio rural. Promoveremos medidas con el objetivo de garantizar la seguridad en los pueblos y las explotaciones agrarias. Y este es el top. Seguridad en el medio rural. La apuesta por la permanencia de la Guardia Civil en el territorio pasa por el incremento de las plantillas. Pois ben,
Para cumprir con o noso compromiso, e se vostedes queren pasar do relato e da mentira aos feitos e cumplir co seu programa, señores socialistas, poden votar a favor do que hoxe nos pedimos. Tamén actualización do catálogo de postos de traballo das Forzas e Corpos de Seguridade do Estado. Vostedes, que son tan dados a falar de recortes, poderían empezar por recoñecer os recortes que aplica o Goberno socialista co apoio do Bloque Nacionalista Galego á nosa seguridade. Recortes como que dun catálogo de 5.000 axentes só teñamos operativos 4.000, ou aínda menos, porque aos 1.000 efectivos que directamente non temos, hai que engadir os que están de baixa e os postos fantasmas de axentes que están en varios postos á vez. Ou, por explicarlles outro problema, cada xente, no seu turno, faise cargo de, tomen nota, 603 mulleres víctimas de violencia de xénero, de media, co cual están as patrullas de seguridade cidadán facendo os traballos de Biogen, porque as propias unidades de Biogen non dan abasto na nosa comunidade. Recortes como peche previsto dos postos auxiliares da Garda Civil en Somozas, Cariño, Touro, A Pobra, Sober e Baltar. Iso é rural, señores do Partido Socialista. E que responde a directora da Guardia Civil? Pois nunha comparecencia no Congreso dixo que o cierre de cuarteles en algunos municipios de España, algunos de ellos en Galicia, ha sido de forma estratégica y quirúrgica. Recortes como a reducción dos horarios de atención presencial nos poucos cuartéis que permanecen abertos, pero que só atenden 3 días a semana de 9 a 2. Miren, cuartel de Bande, que non é a Citis, señorías, isto é rural. Eu lles recomendo que pisen o territorio, que escoiten a xente e que se deixen tanto de twists e baixen ao terreo. En esta iniciativa, digo de Bande porque eu estuve ali. Esta foto saquei na eu co meu móvil. Estuve ali, sí, señorías, falando ca xente cos veciños. Estaría ben que fosen de vez en cando. Pois nesta iniciativa, na que recollemos o sentir dos axentes, das súas necesidades, porque nos reunimos con eles, os escoitamos, porque nós non tocamos de oído, nin redactamos as iniciativas dende a ideoloxía, nin dende o sectarismo político. Pedimos tamén que se estude a modificación da legislación vixente para deixar fora da aplicación do Código Penal Militar os feitos da Guardia Civil que se produzcan fora do ámbito laboral. En definitiva, señorías, o que pedimos a través desta proposición non de lei é moi claro: garantir que Galicia conte cos efectivos que nos corresponden por catálogo, recoñecer a profesión de risco das nosas forzas e corpos de seguridade do Estado, equiparar os seus salarios aos do resto de corpos de policías autonómicos e dotalos dos medios e recursos que necesitan para desempeñar o seu labor con dignidade. É dicir, pedimos algo tan simple como o que dicía a principio da miña intervención, que se protexa a quen nos protexe. Mais nada, moitas grazas. Bueno, despois da lacónica intervención do BNG, non, lamentando que estuéramos facendo oposición ao seu socio do Goberno de España e dicindo que dende 2011 a 2018 Rajoy non fixo nada, hombre, que o presidente Rajoy e o Partido Popular no 2011 eu lles lembro como colleu o país ao borde do rescate, señorías. Sí, ao borde do rescate. Lles lembro que no 2011, en maio do 11, foi cando o goberno de Zapatero fixo o primeiro recorte dos soldos públicos, dos funcionarios, recortou as pensións, todo eso que vostedes agora queren reescribir a historia, eso foi nos últimos coletazos do goberno de Zapatero. Pois ben, decía que cando no 2011 Mariano Rajoy colleu o país ao borde do rescate e, por tanto, tiña que ocuparse primeiro do urxente e logo do importante, dígolles que Mariano Rajoy impulsou o mellor acordo de mellora económica para as forzas e corpos de seguridade do Estado e asinou no 2018, sendo ministro do Interior o señor Zoido, cos sindicatos e coas asociacións da Garda Civil. E mire, sabe que fixo o señor Marlasca, señora Castro? Pois ocultou a policía e Garda Civil que recurriu a sentencia que lle obligaba a cumplir coa equiparación salarial. Isto é o que están facendo vostedes no goberno. Isto, señora Castro. E mire, eu lle pido
están véndonos, están aquí no Parlamento moitos responsables e representantes sindicais do Corpo de Forzas de Seguridade do Estado, tanto da Policía Nacional como das asociacións da Garda Civil. Eu lle convido, veña comigo, salga daqui, veña comigo, dígalle todo eso que dixo vostede aquí, dígallo a cara. O Bloque Nacionalista Galego tamén ten esa oportunidade. Si quere, ir a decirlle a cara que todo o que dixen eu aquí é mentira e que esta iniciativa é un bulo, un meme, eu xa non sei cantas cousas máis, non? Señora Castro, deixe xa o do barco Piolín, xa dixo moitas veces. Mire, sabe por que tiveron que aloxarse nun barco? Tiveron que aloxarse nun barco porque os seus socios de goberno de hoxe, os independentistas cataláns, impedían que os policías se aloxaran en hotéis de Cataluña. Esa é a realidade, señorías, os seus socios de goberno. E que fale hoxe vostede de corruptos, señora Castro. Mire, por poñerlle un exemplo, sabe canto custa un chaleco deses que están pedindo os policías, porque debe de ser, non sei, que piden luxos, non? Pois un chaleco antibalas vale 1.500 euros. A verdade é que case a mitade dos 2.700 euros que costaba o alquiler do piso que lle tiñan na Plaza de España a señorita Jéssica o señor Ábalos. Ese goberno tan limpo e tan pouco corrupto que vostedes defenden e que son socios do BNG. Miren, dotar de medios aos corpos e forzas de seguridade do Estado é unha cuestión de vontade política, que vostedes parece que non teñen, e tampouco o Goberno de España, porque, insisto, están máis preocupados en tapar todas estas cousas de soldos públicos, aí sí que había cartos para pagarlle os soldos ás Jéssicas, ás Claudias, ás Miss Asturias. Si se abra a boca, señor Tabarés, son os seus socios de goberno. É o Goberno de España que vostedes apoian, señorías. Vostedes caladiños e cómplices con todo iso. Todo moi feminista, todo moi honesto. Sí, señorías. Mire, hai cartos para pagar festas de prostitutas en paradores, pero non os hai para pagar as dietas das forzas e corpos de seguridade do Estado. Señora Castro, que está dicindo aquí que lle teñen actualizadas as dietas se non se actualizan dende o ano 2002? Vaise, dígallo a cara a todos eses señores que están abaixo. E vostedes, señores do BNG, caladiños e cómplices con eles. Hai cartos para as juergas que facía Ábalos e compañía. Pero aos nosos asentes se lles dan 28 euros para pagar 3 comidas ao día, señorías. Esas son as dietas que di vostede que son magníficas, señora Castro. Vaise e dígallo a cara, señorías. Sí, mire, señores do Partido Socialista do Bloque Nacionalista Galego, se queren falar de outras cousas, mire, de vigilancia aduaneira non é, xa que vostede leu con tanta atención a nosa proposta, verá que na exposición de motivos falamos de corpos e forzas de seguridade do Estado. E os axentes de vigilancia aduaneira non o son, señor Tabarés, pero nós temos unha iniciativa rexistrada sobre ese asunto. Debatimos outra o outro día e seguiremos debatendo sobre eso, sobre o incremento do consumo de drogas, que tamén temos iniciativas sobre iso. E se queren falar de outras cousas e non diluir o debate que hoxe traemos aquí con outras cousas, traigan iniciativas que nós non temos ningún problema. Comprenderá que en 8 minutos non imos falar das forzas e corpos de seguridade do Estado, de vigilancia aduaneira, do persoal de servicios sociosanitarios, das empresas da pedra. Nós, señores do BNG, vostedes xa están co plan que lle marcan ao Partido Socialista, e o Partido Socialista, señor Castro, xa ten prisa, ten que marchar, supoño que será para ir abaixo a falar con eles. Mire, xa... Señora Prado, ten que ir rematando. Sí, estamos nun proceso de desmantelamento premeditado da Garda Civil por parte do Goberno de España. Xa vimos en Navarra, en Cataluña, e o pretenden facer en Galicia, onde xa recortaron o Seprona e pretenden quitarlle as competencias de tráfico. Señorías, si realmente están comprometidos, voten a favor, non fagan como fixeron no Congreso, que votaron en contra da equiparación salarial e hoxe falan aquí de que xa está. Señor Tabarés, si vostede está de acordo con esta iniciativa, vote a favor, pero non fala que a Garda Civil e que a Policía Nacional, vostedes falan cos coronéis da UPG e son os que lle impiden votar hoxe a favor desta iniciativa. Mais nada, moitas gracias. Sobre a emenda, señora Prado? Non podemos aceptar unha emenda que pide votar a Guardia Civil e a Policía Nacional de Galicia a costa de crear un corpo de policía galega.